Hola, moi boas tardes a todos. Eu, como xa sabedes, ben, porque acabades de escoitar ou porque o lixedes no título, son Nuria Espasandín. E son das poucas persoas galegofalantes do meu entorno diario. Pero xa vos adianto por qué, eh? Que é normal. Non sabedes que eu son do povo, que veño da Costa da Morte. Entón, é normal que fale galego. É normal, sí, pero triste tamén. É increíble a necesidade que ten a xente de explicarse por que unha persoa fala galego en Galicia. Esa necesidade de buscarlle o sentido. É máis triste ver que teñen razón. É triste que cada vez que se escoite alguén falar galego en Galicia, inmediatamente haxa que buscar un motivo. Como que temos que ter unha excusa para falar a nosa lingua. Tanto aqueles que a falamos dende que aprendemos a facelo, como aqueles que agora deciden abrazala e mimala sen máis razón que sentila súa. Vou empezar polo principio e contarvos que a maioría das cousas que vos vou contar a continuación non fun consciente delas ata fai cousa de 5 anos, cando con 18 abandonei Vimianzo. Vimianzo é ese pobo no que o galego é normal, no que ninguén me preguntou nunca por que falaba a miña lingua, no que ninguén se sorprende pola miña variedade dialectal, ni ninguén me preguntou se a min me deixan expoñer na facultade en galego, porque sí. Xa me ten pasado que algunha persoa galega, criada nunha cidade galega, me preguntou se a min me deixaban expoñer en galego na facultade. É dicir, se me deixaban falar unha lingua oficial nunha universidade pública. Dende logo, durante os meus 18 primeiros anos de vida, non fun nin de lonxe consciente da realidade que lle tocaba vivir ao galego nos diferentes puntos da xeografía. Non era consciente de que hai xente que o ve como unha excepción, e incluso persoas que non son conscientes de que é unha lingua. Porque isto é moi forte, pero que isto está pasando. Pero a liña non se queda neste punto, non. A liña vai arramplando con moito máis do que eu son capaz de dixerir. Para poñervos en situación, vou vos contar unha historia que me aconteceu fai unhas semanas en Oleiros, que é onde vivo, nun supermercado. Acheguei-me a unha persoa da tenda, preguntei-lle se, por favor... Bueno, a todo isto vou explicar que esta persoa non era moito máis bella que a min e a xulgar polo acento, de moi lonxe non era, para poñernos en situación. Entón, preguntei-lle se, por favor, me podía indicar onde estaba o azucre. Él quedoume mirando e soltoume. Pero tú, a que le llamas azucre? Al azúcar. Quedei-me petrificada. Non souben reaccionar. O sea, non fun capaz de creer que no meu povo non poida ao supermercado a facer a compra na miña lingua. A fenda que se está a crear está sendo cada vez máis grande. A Nuria de 18 anos diríavos que todas as políticas normalizadoras para potenciar o galego son unha tontería, unha trapallada, que o galego o único que hai que facer é falalo, que pa eso está. E a Nuria de 23, que é a que tedes diante de vos, venvos dicir prácticamente o mesmo, pero apoiando cada política normalizadora que poida haber. Veños aquí para dicirvos que o galego non é unha peza de museo. E digo isto porque cada vez que non me entenden nun punto da miña comunidade, cando falo na miña lingua, cada vez que me preguntan por que falo galego, cada vez que cambian de lingua para falar conmigo, pero volven a falar noutra lingua cando eu non son a interlocutora directa, ou cando me din o maravilloso que ven o galego en castelán, eu síntome unha auténtica peza de museo. Raro e especial, que eu son unha férrea defensora destas palabras como algo positivo, pero non cando se refiren a unha lingua. Creo que unha lingua, o mellor que lle pode pasar, como a maioría dos seres, é estar viva. E raro e especial son unhas palabras que están lonxe do normal. Eu creo que de raro e especial son das cousas que unha lingua se ten que afastar o máximo posible. Sabedes as fachadas dos edificios antigos? Sí, estas que teñen as letras nunha lingua que dix que existiu, pero que agora está morta. Latín, creo que se chamaba. O latín foi unha lingua grande, moi grande. Pero a día de hoxe só estudamos 4 frikis para entender que era ese edificio en cuestión, ou para saber o ano do que databa, para entender o que foi, para entender o pasado. Pero que resulta que aquí viñamos falar de futuro. E por definición, o que está morto non o ten. O futuro vai da man de vida. E así é como eu quero a miña lingua. Viva. Medrando en cada verba que soltamos, lonxe do desgaste, irradiando máis vida con cada uso. Usándose. A raíz disto,
quero contarvos unha cousa que me leva quitando sono durante bastante tempo. Sinceramente, espero que isto sirva como unha especie de vía de confesión. E xa vos adianto que, como me confeso, é culpable. Ao longo da miña vida fixen uns 2, como moito 3 exames en galego na universidade. E isto é porque cada plantilla que me dan está en castelán. Ah, por certo, como curiosidade, a plantilla está en castelán, pero o encabezado onde pon Universidade da Coruña e nome e apelidos, sí que está en galego. Supoño que é porque é unha simple formalidade, supoño que é porque é algo que non lle hai que dar importancia, ou porque o galego é unha lingua de títulos. Explícome. Ao longo da miña carreira, pois vinme sentada dende a miña cadeira, como me explicaban o Estatuto de Autonomía de Galicia, me lían cada un dos seus artigos en castelán. Como me explicaban as leis, con i latino, eso sí, que non se nos esqueza o protocolo, nin orgullosos que estamos do galego, que non se nos esqueza de poñer o título nesa lingua. E tamén escoitei como unha compañeira facía unha defensa tremenda do galego, alegando cantos artigos existen que o defenden e o promoven en castelán. É por iso que digo que o galego é unha lingua de títulos. Por lei, e con i latino. E continuo volvendo cara ao que vos quería confesar, porque aquí esta historia central é imposible que non se vaya ramificando hasta infinito, porque que hai tantas anécdotas e tantas cousas que contar sobre estes asuntos que pues, me acabo desviando, como podedes comprobar. Pois isto. Estaba outro día pensando en que contar aquí hoxe, tamén pues, estaba dándolle volta a isto que me quito o sono, que me come por dentro, sinceramente. Fun consciente das trabas que me poñen na universidade. Pero tamén me dei conta de como eu, que digo defender e usar o galego, caí na conta das poucas veces que escribo nel. Porque, vouvos a contar, o meu mundo é o xurídico. Entón, diariamente, aprendo moitísimas palabras que non estaban no meu vocabulario. Estas palabras entran no meu uso en castelán, como están as leis, como se explican os profesores, como están nos apuntes. Entón, aínda que a min non me importe demasiado empregalas na maneira falada e as empregues en darlle moitas voltas, non me sinto tan cómoda facendo isto por escrito. Entón, como convencéndome a min mesma de algo como, bueno, o castelán tamén é a miña lingua, e tamén por comodidade, acabo entregando cada texto por escrito nesta lingua. Por comodidade, porque é o camiño fácil. Porque me dan os exames en castelán, o enunciado xa está así, entón as palabras non as sei en galego, e entrego cada cousa en castelán. O que eu vos diga? O camiño fácil. Collo o camiño fácil porque se decidira facelo en galego, teria que pasar moitísimo máis traballo. E non falo de hipóteses, non. Falo da realidade. Porque fai tempo que me decatei desto e estou traballando por cambialo. E custa. Custa moito. Ata o punto de verte buscando tantísimas palabras no dicionario na túa lingua que efectivamente te preguntas se lle podes poñer ese posesivo diante. Empezan as dúbidas sobre ti e a túa lingua polas dificultades. Como vas loitar contra o mundo defendendo a túa lingua se a maior loita está en ti? É normal que neste contexto salgan dúbidas. Por exemplo, estaba outro día facendo un traballo de dereito marítimo e salían na lei moitísimos termos do sector que eu non coñecía. Xa sei que me empecéi presentando como unha rapaza da costa, pero decateime que o que sei eu de barcos e máis nada ven sendo o mismo. Entonces, estaba eu e tiven que buscar moitísimas palabras no dicionario. E fíxome sentir realmente mal o feito de ter que buscar tantas palabras na miña lingua. Pero xa vos adianto que é un esforzo que temos que facer. Témonos que forzar a eso. Porque non nos podemos permitir dubidar nin estar inseguros do noso. Se nós non somos quen de querer aprender e empregar o noso, ninguén o vai vir facer por nós. Eu xa teño máis que asumido que toda a terminoloxía que eu queira aprender sobre o meu gremio o vou ter que facer pola miña conta. E iso non está mal. Non está mal. Non está mal pasarse horas ollando o dicionario para aprender novos termos ou para buscar o significado de palabras que xa sabíamos pero que non recordamos. E veño vos traer este consello sobre o galego, pero tamén sobre a vida. Está ben non saber. O único problema está en non querer saber. Abrazade os vosos erros. Mimadeos, rídevos do que pensaba o vosso eu do pasado, equivocádevos, pero sobre todo aprendede. A raíz disto, quero chegar a dicirvos que o futuro normalmente está nunha simple decisión. Esa que fai que
as cousas pasen dunha maneira e por ese mesmo momento, por esa mesma motivo, perdón, non poida pasar de ningunha outra maneira. Explícome. Hai algún motivo que fixo que vos, agora mismo, estivésedes aquí escoitándome a min e no sitio no que estades. Por ese mesmo motivo, non podedes estar en ningún outro. Moitas veces, os motivos que nos levan a facer as cousas non os decidimos nós. A veces funcionamos como cunha especie de inercia que nos levan a actuar dunha maneira determinada. Por exemplo, aquí podería ser que nos regalasen unha entrada, que a nosa parella non lo pedira, ou simplemente non ter nada mellor que facer. Sin embargo, esta inercia, a pesar de non ser extremadamente mala en momentos puntuais, non é ideal para liderar a vida. Somos nós os que debemos ter ese control. E iso, exactamente aí, é onde eu vexo o futuro da lingua. Primeiro, temos que ser conscientes da realidade que estamos a vivir. Segundo, temos que tomar decisións sobre como queremos actuar ao respecto. E terceiro, facelo. Que normalmente, no referente ás linguas, é falalas. Supoño que eso é o que vos trouxo a maioría de vós a estar aquí hoxe. É porque nos gusta o que somos e, a pesar de poder acariciar cantas culturas e linguas se nos crucen, non podemos esquecer o que é noso. O futuro é noso. O futuro está en cada verba e está no uso e na normalización, non nos protocolos nin nos museos. Non quero perder a oportunidade de lervos aquí as palabras que dediquei ás nosas letras o pasado 17 de maio, no seu día. Trouxen o papel para facer como a quen que o leo, para facelo máis poético ou así. As miñas letras. Lonxe quedaron as cores oscuras que vos obrigaron a levar no pasado. Esquezámonos de todas esas persoas que se desviven por desprestixarvos. Porque neste camiño que é a vida, aprendín que non é máis feliz quen máis ten, senón o que mellor queren. E se unha soa persoa sigue creendo en algo, iso manterase vivo. E a vosa vida durará, como mínimo, toda a miña. Sodes miñas, de quen vos mima, pero sobre todo, sodes libres. Moitas gracias por escoitarme e boas noites.